o Castrillón non para de dar sorpresas. Se o ano pasado a sorpresa que nos deu na intervención foi a localización dunha cabana rupestre e este pequeno trocito de carbón que nos iba a permitir datar o xacemento, este ano a localización dunha ola enterrada no chan o convirte nun xacemento único en Galicia, porque este tipo de enterramentos en furna dentro de cabanas castrexas non existe. A día de hoxe é bastante precipitado todavía poder decir que se trata dun enterramento, pero tamén é certo que despois da excavación collemos ese material, levámoslo ao antropólogo forense, a Fernando Serrulla, en Verín, analizouno e hai restos óseos dentro da ola. Entón, a ola está enterrada dentro da cabana, a ola está tapada, polo tanto ten un uso votivo. A dúbida que tiñamos é se é fundacional, que é moi típico, pois a primeira pedra que se pon cando se construí unha casa, non? Pois isto sería un pouco mesmo, ou se é un enterramento. Considerando o lugar no que estamos, máis próximo xa á meseta, porque este tipo de enterramentos en Galicia é algo único, pero digamos que na meseta non. Entón, considerando que estamos máis cerca da meseta, considerando como é a ola, que o antropólogo forense xa localizou restos óseos dentro, pois poderíamos estar perante un enterramento infantil dentro dunha cabana castrexa, que é algo que, vos digo a verdade, que convierte o Castrillón nun xacemento único en Galicia. A día de hoxe o traballo está sendo levado a cabo en gabinete, en laboratorio e con moita calma, pero digamos que en breve, en poucas semanas, poderemos ter os resultados definitivos. Pero a localización xa da ola xa o dá, vamos, xa o coloca no mapa científico e no mapa histórico de Galicia. Carai.